O encarecemento do combustible está levando a unha situación complicada ao sector do mar, abocado a un paro forzoso se non se frea a suba dos prezos. A Xunta de Galicia xa demandou unha conferencia de presidentes autonómicos celebrada pasada semana a baixada dos impostos que gravan os combustibles dentro dos parámetros que permite a Unión Europea. Levamos moitos meses traballando xa con Europa pedindolle que non retiren as bonificacións fiscais para o precio do gasóleo e tamén, eh, ahora mesmo, eh, xa co caso da guerra de Ucrania, pois Todo isto se complicou ainda moito máis, o disparatado incremento dos precios do gasóleo, o incremento nos precios do transporte, a falta de materia prima, está levando o sector a vivir unha situación complicada. Nese sentido, pois o propio presidente da Xunta na reunión dos presidentes con o presidente Sánchez o domingo pasado solicitou non só esas bonificacións fiscais na reducción do IVA reducido e superreducido, senón tamén que se adopten por parte do Goberno do Estado unha serie de medidas específicas para axudar a este sector e que tamén traballe con Europa para ter unha resposta coordinada entre todos os países. Non? Rosa Quintana alertou de que a situación non só é crítica entre a flota pesqueira, senón que repercute tamén no resto das empresas que compoñen a cadea mar industria. A falla de transporte xa tivo consecuencias en varias lonxas galegas, nas que algúns barcos non puideron subastar os seus produtos. O precio do combustible está facendo pouco rentable o desenvolvemento da actividade pero se aínda encima o chegar a terra co peixe. o peixe non pode salir porque non hai transportes para poñer o peixe a disposición dos consumidores, estamos na tormenta perfecta. Ontem mesmo quedaron tanto en Celeiro como en Burela dous barcos sin poder subastar ao seu produto, porque non había transporte. En Vigo empeza a complicarse tamén a xestión, polo tanto é eh, un pido que teñan en conta que é un sector que foi declarado como sector de actividade esencial durante a pandemia, é un sector que o único que fai na súa actividade é buscar alimentos para os consumidores e polo tanto non podemos deixalos desatendidos nesta situación.